Ola, bo Nadal a todos e a todas. Estou aquí para contarvos un conto. Veño do Morrazo, e na parte máis occidental do Morrazo, queda Cabome. En Cabome, no ano 1853, construíron un faro que ten 18 metros de alto e unha das torres balizas máis importantes de todo o litoral galego. Esta é a historia da primeira fareira, e igual da última porque é da única que tiven noticias, a Jabota. Era natural das Cíes e forase vivir a Dononsa de Moinova. Vivía soa, nunca casara, e gustaballe moito laretar cos percebeiros que viñan a Costa da Vela, tiña moito pico. Cando se jubilou Manolo Chimé, o antigo fareiro, como ninguén quería o oficio, pois agarrouno ela, a Jabota, a fareira do faro de Donón, o faro de referencia dos barcos que entraban na ría de Vigo. Estábamos no ano 68, pensade que daquela non había radares, nin sonares, nin caralladas desas modernas, como dicía o meu avó. Os mariñeiros guiábanse pola colocación das rochas, sabían onde estaba cada unha, as do mar, as da illa e as que estaban en terra. Todas tiñan nome, porque tamén as usaban como unha triangulación para ir a pescar, como unha especie de trigonometría, poñanlle nomes a todas. Poñanlle nomes peculiares, como a Pedra dos Caralletes, o Altar dos Carallóns, os Cullóns, todo así moi patriarcal, pero a eles servíalles para orientarse. Iso durante o día. Durante a noite, a única orientación que tiñan era a memoria e máis os faros. E a Jabota adorou ese traballo desde o primeiro día. É un mito que os fareiros durman no faro, polo menos a Jabota o que facía que era ir a dormir a Donón porque non quería deixar de perderse as noticias da actualidade. Laretar era o segundo que me lle gustaba. O primeiro que me lle gustaba de todo era James Marshall Hendrix, coñecido para os ignorantes como a min como a Jimi Hendrix. A Jabota adoraba a música e reverenciaba por riba de todo a Jimi Hendrix. Era politeísta, como le dicía, porque tamén era católica, pero para ela, no ano 68, había un Deus todavía vivo, que é como se un católico lle toca vivir na época de Jesús de Nazaret, para que vos fajades unha idea. Tiña todos os discos que sacara Hendrix, que non eran moitos, que só sacara 3, porque Hendrix estivo só 3 anos tocando coa súa banda, ata o 18 de setembro de 1970, cando morreu. E Jesús de Nazaret estivo predicando só 3 anos. Aí tedes máis similitudes. Por ter, ata tiña a súa propia guitarra eléctrica co seu ampli Marshall, que facía tremer os cimentos de Donón. Logo levou unha para o faro por petición comunal da aldea, e así se convertiu, si será a primeira fareira, na primeira e única fareira en tocar a guitarra eléctrica, a fareira roqueira. Autodidata tamén como a Hendrix, convertiu ese faro de 18 metros no seu local de ensaio, un faro blanco impoluto, cunha porta de ferro azul, unhas anelas da mesma cor. Entrar ali era teletransportarte a un mundo a medio camiño entre os lobos de mar do século XIX e un museo de Jimi Hendrix. Había debuxos feitos a man pola Jabota, do Mesías de Seattle, da súa guitarra, e mesmo dos 3 discos, todos feitos a man pola Jabota. A Jabota tiña un don para o debuxo, como a Hendrix para tocar a guitarra. Todos esos debuxos estaban feitos por letras pequenas e grandes, entre todos compoñían o debuxo como un mosaico. Esas letras eran as letras que escribira o propio Hendrix para as súas cancións, e agora debuxaban a súa cara. Logo dentro tamén había unha escaleira en forma de caracol, de pedra, con 79 chanzos, número primo contado varias veces pola Jabota, que te levaban a outra estancia onde estaba o faro en sí, unha cúpula e un cuadro de mandos cunha cadeira onde había apoiada unha Fender Stratocaster blanca e un ampli Marshall de 300 vatios. O traballo de fareira é un traballo solitario. Estás ali cunha serie de notas, coas horas das chegadas dos barcos, tes que prender a luz e esperar que todo vaya ben. A zona da Costa da Vela é unha zona de moita néboa, polo que instalaran a posteriori unha sirena que é coñecida no argot fareiro como a vaca de Fisterra, como a do mítico faro da Costa da Morte. Instalaranna a posteriori despois de que houbera varios naufraxios, non?
E a Jabota pasaba os días en Donón e as noites traballando no faro e mellorando o seu slide de guitarra. Ele era feliz. Nun faro rara vez hai contratempos, tens que seguir os protocolos e nada máis. Bueno, esta era a introdución, alargouseme un pouco, entón vou ao día dos feitos. Día dos feitos, por eso estou contando este conto, ocorreu 25 de decembro. Vale, vou empezar ás 5 da tarde porque xa me alarguei na introducción, para non empezar polo almorzo. 25 da tarde, aquí vou a facer un paralelismo entre a vida do deus Jimi Hendrix e da profeta a Jabota. 5 da tarde, 25 de decembro do 68. Jimi Hendrix aterriza no aeroporto de Palma de Mallorca, onde vai a dar o seu primeiro concerto. Primeiro e único concerto en España. Chega de Suecia, acompañado por dúas imponentes escandinavas. Isto é o que di a prensa da época. Aquí podemos arriscarnos e dicir, sin temor a equivocarnos, que as escandinavas eran de Suecia. A esa mesma hora, no xa famoso faro da Costa da Vela, a Jabota empurra esa porta azul enferruxada pola salitre e entra no seu lugar de traballo. 5:15. Hendrix se sube a un coche que o vai a levar á sala Sangers Pipers en Mallorca, onde vai a dar o concerto. A esa mesma hora, as 5:15, no faro da Costa da Vela, a Jabota colle as notas das entradas dos barcos dese día e comeza a pensar en Hendrix, mais non como todos os días, porque ela sabía do concerto que ia dar Hendrix en Mallorca, mais costaba un soldo de Mallorca da época, 2 soldos de Galiza e 3 soldos se eras muller e fareira, polo que non puido ir. 5:40. Hendrix chega de bandita sala, mentras que nun día especialmente nevoado, a Jabota prende a luz do faro e o pon a máxima potencia. 6 da tarde. Hendrix toma unha cervexa mentras se nega a facer as probas de son dicindo que son para os perdedores. A Jabota, a pesares de que un día especialmente nevoado e que o pon o protocolo, tamén se nega a probar a vaca de Fisterra, como a Hendrix, porque é politeísta e practicante. 6:30 da tarde, empeza a chegar as primeiras persoas á sala de concertos, mentres que o faro, onde está a Jabota, non chega ninguén. Aquí non atopei similitudes, pero son os datos e hai que poñelos. 7:30 da tarde, empeza o concerto, con media hora de retraso, a hora estipulada, e comeza o concerto co tema The Winds Cries Mary. A xente que estaba dentro estaba sentindo que estaba vivindo algo único, algo histórico, como se cada punteo de Hendrix lle furara o corazón, como se cada unha desas notas tocara todos os chakras das persoas que estaban ali, como se os corpos astrais voaran sobre a praia de Strength para participar nunha orgía. Bueno, a todo isto as drogas tamén axudaban, claro. A esa mesma hora, no faro da Costa da Morte, a Jabota imagínase que esa luz de 14 km de alcance prolóngase máis aló e chega ata esa praia nudista de Strength para participar nesa bacanal. Bueno, a imaginación e a soidade tamén son drogas potentes. 8:30 da tarde. Hendrix vai pola mitade do concerto. Agora mesmo ten a súa Fender Stratocaster blanca nas costas, mentras toca o tema The Burning is Midnight Lamp, onde di There is nothing here to let me but the velvet moon. Non fica nada aquí para guiarme, máis a lúa de terciopelo. All my loneliness I have felt today. Toda a miña soidade que sentín hoxe. A Jabota mira para esa lúa de terciopelo, cuberta parcialmente polas nubes, síntese soa, enchufa a súa guitarra Fender Stratocaster e empeza a facer casualmente o mesmo punteo que fixera Hendrix ao principio do concerto co tema The Winds Cries Mary, non? A mesma canción que estaría soando en Donón se tuviéramos unha hora mesmo nos reloxos, unha hora menos. Deste xeito a Jabota estaría propoñendo, sin sabelo, o cambio de hora de Galiza a horario portugués, non? Porque como pode ser que teñamos a mesma hora que Mallorca, que está a máis de 1000 km, e non que Portugal, que está aquí ao lado? En realidade non quiso propoñer nada, Jabota. Se me ocurriu a min isto. En realidade foi casualidade.
9 da noite. Hendrix, en estado de éxtase, queima a súa guitarra mentras é coreado polo público. A jabota, nun día moi nevoado, non se miraba dous pés, colle as súas notas e ten anotada a entrada dun barco, o cantero. O protocolo di que en caso de néboa hai que prender a sinal auditiva. Diríxase cara a vaca de Fisterra, pero esta non vai. Xa non berra, como di ela. Proba varias veces, pero nada, non vai. É o que ten non facer as probas de son. Mentras tanto, en Mallorca, Hendrix, despois de queimar a guitarra, colle outra guitarra e continúa o concerto, normalmente. A jabota, a pesar de que non queimou ela a vaca de Fisterra, non pode coller outra. Ela non ten outra. O cantero xa pasou as cíes e a luz do faro é como prender un chisqueiro no medio da noite. 9:15 da noite. O cantero está moi perto de terra. Vai a ocurrir unha desgracia. Outro naufraxio nunha costa especialmente castigado por eles. A jabota síntese culpable, vai ser o seu primeiro naufraxio. É a primeira vez na súa vida que quixera ser unha jabota de verdade para voar e ir a avisar esa tripulación. Mentras tanto, Hendrix, a máis de 1000 kilómetros, alleo a traxedia, remata o concerto 10 minutos antes do previsto tocando o seu gran hit Purple Haze, que di algo así: néboa púrpura ao meu redor, non sei se subes ou se baixas, é moi gallego, son feliz ou estou na miseria. A jabota, nese momento, lémbrase dese tema de Hendrix e intenta algo desesperado. Pon o ampli Marshall o máximo de potencia, abre todas as anelas do faro e comeza a facer o mesmo punteo que Hendrix, xusto nese intre que estaba facendo Hendrix a máis de 1000 kilómetros, co tema de Purple Haze. Aquí rompendo o cambio horario que propusera unha hora antes, non cando tocara The Wings Crazy Mary cunha hora de diferencia. Jimi Hendrix estaba soando en toda a Costa da Vela. Os mariñeiros do cantero fliparon. Era unha música que viña do ceo. Hendrix sonaba como se fora un deus, pero que fixo que, en último caso, ese barco, cando ia encallar, evitase o naufraxio. Hendrix sonaba tan forte que en Donón todos despertaron. Pensaron que a jabota estaba tocando na súa casa. A jabota acabou de tocar ese tema, deixou a guitarra, sentouse, exhausta todavía, con medo no corpo, e descansou. O deus Hendrix, que fixera unha milagre a máis de 1000 kilómetros de distancia sen sabelo, como fan os deuses, tamén se foi a descansar. Os seus seguidores pedironlle outra, pero volveu dicir: os bises son para os perdedores. E, dende ese día, que na aldea de Donón, oí o Cangas, cada 25 de decembro, o día que nasceu Jesús de Nazaré, o día de Nadal, se vades por esa aldea para lembrar esa non naufraxio, esa milagre, en cada casa desa aldea de Donón, no medio das pansoliñas de Nadal, sempre soa, polo menos unha vez, Purple Haze, de Jimi Hendrix. Moitas gracias e bon Nadal.